O pasado 30 de maio de 2017 asistiu a unha movilización en apoio á recuperación de espazos abandonados para uso social e común. Alí, cando transcorreran uns minutos desde que comezou a marcha, fun golpeado cunha porra na cabeza. Expulsóuseme inconsciente no chan. Foi obstaculizado a asistencia médica e, posteriormente, negouseme a visita a un ambulatorio durante máis de 2 horas. Mentre se me vexaba en comisaría, o principal xornal de Santiago de Compostela abría a portada con información dos corpos e forzas de seguridade do Estado que me sinalaban a min que na altura era un rapaz que apenas contaba con 19 anos e comezaba a chegarse á actividade política como un activista con experiencia en colectivos antifascistas de cidades onde nunca vivín, e se apuntaba a que portaba unha contundente mochila con material explosivo, aínda que finalmente esa acusación nunca foi formulada en sede judicial. Non sei se por fe de susanación de ratas ou para non quitarlle todo o barniz de verosimilitude a un caso, no que xa había multitude de vídeos onde se me había tirado no chan da Praza do Pan sen mochila algunha xunto a min. Seguindo con este clima policial e mediático hostil, reproducido en prime time polas principais cadenas de televisión do Estado español, a Fiscalía presentou no xulgado de instrucción a un mozo que daquelas pesaba menos 60 kilos como alguén capaz de reducir corpo a corpo a varios antidisturbios perfectamente adestrados para exercer a súa labor represiva. Enfróntome apenas de ata 4 anos de prisión, por feitos que carecen de calqueira fundamento. Ante todo isto, decidimos mobilizarnos, impulsando unha rede de apoio que solicita a miña libre absolución. A miña familia, a miña parella, as miñas amizades e a todas as persoas que desinteresadamente me tenden unha man, doulle hoxe as grazas e afirmo que coa cabeza ben alta entrarei nesa sala e coa cabeza ben alta saldrei. O grupo de apoio a Chema estará ao seu carón, desenvolvendo unha campaña para ir informando do caso e mostrando forza e solidariedade. Organizaránse diferentes actividades ao longo destes meses. Porque se o Estado nos quere caladas e soas, nós respostaremos xuntas, defendendo os espazos autoxestionados e as persoas que os fan posibles. Se lle piden unha pena de 4 anos e medio de prisión e 4.000 euros de responsabilidade civil polos delitos de lesións e atentado contra a autoridade, estando previsto o xuízo para o vindeiro día 20 de decembro. O acontecido, no presente caso, fainos chegar á conclusión de que se quere enviar unha mensaxe clara á cidadanía, pretenden o silenciamento da protesta social na rúa e para iso contan cunha ferramenta moi poderosa como é a impunidade policial en sede judicial. Entendemos que o proceso judicial aberto encobre unha actuación abusiva e desproporcionada por parte das forzas e corpos de seguridade do Estado. Sinalar que se ven nun primeiro momento foron máis de 20 as persoas investigadas por parte da policía, as cales se atopaban nun dossier que está achegado á causa, onde se recollen información detallada destas persoas, a súa actividade política, así como seguimentos por parte da policía. Finalmente foron 12 as persoas encausadas neste procedimento nun primeiro momento, aos cales se lle acusaba de delitos tan graves como delito de lesións, delito de desordes públicas, delito de danos e delito de atentado contra a autoridade. O xulgado encargado de instruir esta causa foi o xulgado de instrucción número 3 de Santiago de Compostela, sendo a principal nota característica desta instrucción, que durou case 3 anos, a absoluta inactividade por parte do xuíz instructor, o cal non se interesou en ningún momento en presentar diligencias de investigación ou averiguar os feitos ocorridos e os cales os foron denunciados. Noutra investigación paralela que se abriu a outras 2 persoas que tamén foron investigadas durante as protestas, secuestraron os móviles a policía, o que tivemos que solicitar á xuíza de instrucción número 1, nese caso, que se lle procedera a inmediata devolución, o cal así foi finalmente, ou, por exemplo, que a xuíza instructora, nun primeiro momento, cando tocou que Chema ratificar a denuncia en sede judicial, non estivera presente, non quisera estar presente ela mesma, o que implicou que lle puxéramos unha queixa ante o Consello Xeral do Poder Judicial. A denuncia que se presentou por parte de Chema foi acumulada finalmente ao proceso aberto contra as 12 encausadas. Esta denuncia implicou finalmente conseguir a imputación de 3 dos policías que participaran nas cargas policiais, conseguindo a súa imputación. Os delitos que se lle imputaba a policía era a omisión do deber de socorro, o delito de lesións, así como o delito contra a integridade moral e vexacións durante a detención.
Finalmente, a causa foi arquivada para 11 das persoas investigadas por non existir, tal e como pon o auto do arquivo, ningún só indicio de actividade delictiva ou de algún indicio de criminalidade contra as mesmas, a pesar das grandes doses de espectacularidade que se deu nun primeiro momento a este caso, que pretendía que fora unha macrocausa, quedando soamente Chema, que precisamente foi quen denunciou a policía como único imputado na causa,